Ola a todos, benvidos de novo a Laretando, que, bueno, hoxe con nós, todos os que esteades un pouco metidos nesto de redes en galego, tedes que saber quen é, porque é unha das grandes disto de redes en galego que non podía ser outra que Leti da Taberna. Leti, moitas grazas por vir con nós hoxe. Gracias a vos por invitarme. Bueno, que tal? Contanos, que tal todo? Todo ben? Hasta o momento, sí. En xeral, moi ben, moi contento. Eu teño que darche as grazas tamén por facer un oquiño na túa xenda, que sei que hoxe estás un poquinho aí máis apretada por vir a Laretando, así que tamén grazas por facernos este oquiño. Nada, só faltaba. Bueno, eu, xa que estamos tamén, ti en realidade estás no programa perfecto, porque eu estaba mirando en Twitter, e ti en Twitter na túa descripción tes "Gústame laretar en TikTok". Isto é, laretando, o sea, que non podía ser noutro programa no que... Este podcast é a miña casa, foi feito para mí, lito. Xusto. Non sabía nin eu o que tiña de biografía de Twitter. Eu estou mirando e dixen, isto teño que contalo porque isto é interesante. Pois detalle, non sabía. É que eu en Twitter entro, asomo a patiña e retiro, sabes? Non é a miña rede. Xa, bueno, mellor TikTok e Instagram, eso mellor. Que, tamén, antes de empezar, tamén quería preguntarche que tal das moas, que estuvaches aí unha operación, que tal? Ben, xa estou recuperada, veume ben a nivel persoal para descansar e tamén, bueno, facer cambios na miña vida a nivel persoal e despois, ben, só que me quedou aquí un bulto, o sea, que eu tiña a cara plana antes e agora teño a redonda. Dixeronme que me ia quedar para sempre, bueno, é xusto que me facía falta ter a cara máis redonda do habitual, pero nada, quitando eso, perfecto. Ben, podo falar, podo roer, perfecto. Escoitei que sí que doía bastante, que era bastante o tema de... Sí, o sea, eu estuve en 3 días sin poder deitarme, o sea, tens que dormir sentada, é bastante doloroso. Tens que dormir sentada? Sí, non podes comer, non podes comer cousas quentes. Comín potitos de bebé fríos, o sea, non o recomendo a ninguén, o sea, en xeral comer potitos, é importante comer sólido, e a poder ser quente, tens que dormir de pé e non poder falar, sin duda que o peor levei. O sea, podería falar, pero se falaba, había risco de derrame, bueno, nada, ter mal do xuízo mentras poidades. Mentras non den la lata, mellor deixalas. Bueno, pero vamos xa ahora ao importante que é, contanos así para a xente que non te coñeza, quen é Leti da Taberna? Bueno, pois Leti da Taberna como persoa, como ser humano, como creadora de contido, nada, pois son unha rapaza normal que comezou a crear contido un pouco de casualidade, sin ningún tipo de pretensión, que creo que aí recae o éxito, digamos, ya que creo que me foi ben por eso. Nada, nacín en Lugo, vivo en Santiago, son sociosanitaria de profesión, ainda que agora non exerzo deso, exerzo de dependienta. Eso, comecei a crear contido como un pouco entretemento na pandemia e comentando un pouco a actualidade que no momento distópico que vivíamos, e nada, a xente sacaba unha risa, facía evadilas e seguín pa diante, sin máis. A mí é que me parece curioso de que moitos creadores de contido empezastes na pandemia, nese momento de confinamento. Sí. É como, a verdade é que a mí non se me ocurriría, pero claro, isto é moi personal, pero a mí na pandemia non se me pasou pola cabeza dicir vou baixar TikTok e a facer cousas, pero pareceme curioso, verdade? Eu de TikTok foi un pouco casual, porque realmente era unha rede que non asociaba para nada a xente da miña idade. Eu dentro do que é a creación de contido non son das máis novas, non son xeración Z, son millennial. Asociaba realmente un pouco esa aplicación a xente moito máis nova, xeración Z, incluso máis asociada a temas baile e tal, e foi un pouco por probar, por pasar o rato tamén, por bailar, facer voces e tal. E logo eu creo que moitas nacimos da pandemia porque tivemos tempo para pensar, para estar paradas, sen outro tipo de actividade, realmente facer o que che gusta. E a mí laretar sempre me gustou, entonces aproveitei, pero... Eu aquí vou me poñer ahora un pouco modo fan, porque eu cando me descarguei a aplicación xa bastante despois de que ti comezaras, sí que recordo perfectamente, non sei por qué, que un dos primeiros vídeos en galego que me apareceu foches ti, para ti. Además dixen, que chica máis maja, acórdame de pensar eso, de decir, oye, pues esta chica, pues como super maja. Moitas gracias. Eu últimamente lembro desde fai moitísimo tempo, o sea, desde o principio casi. E de feito, servichedesme moitas veces de inspiración, ou serviche moitas veces porque, como eu inicialmente comentaba noticias, era de unha das miñas fontes de noticias, é dicir, saía o vídeo da noticia, tanto teu como dos medios públicos, e despois collía e dicía,
pero que é isto? E Que ilusión. Sí, non, literal. O de facelo en galego é que non entendo de outra maneira. Sí que é certo que cando doblaba voces, pois a maior parte das voces que hai pois son o meme de Belén Esteban ou a frase de moda de turno, sí que estas son máis en castelán, pero despois a hora de facer o meu propio contido, para que saia natural, fluido e tal, pois para min facelo en galego normal, Sí, pois claro. local. De feito, igual moita xente que te segue agora Sí? non sabe que ti comezaches en TikTok eso, facendo un pouco, imitando Sí. voces de outra xente. Como, en que momento daches o cambio de dicir, non, vou xa expresarme eu como Leti? Pois a verdade é que non o sei e estiveno pensando outro día e penso que foi a raíz dun Día das Letras Galegas. E iso que a min é algo que non me gusta, o feito de falo castelán durante todo o ano, pero o 17 de maio eu saco aí a miña exaltación de la galleguidade. A mí non me gusta nada ese cambio de rol a nivel persoal. Pero penso que fora algo así como un Día das Letras Galegas, porque xusto estaba facendo voces de outra xente e foi como, jolín, eu tamén teño cousas que dicir comecei dicindo, pois mira, por que non facemos máis cousas en galego e tal? E a partir de aí pois empecé a facelas. Sí, de feito estuve mirando e o primeiro vídeo que tes falando ti é precisamente o Día das Letras Galegas. Sí, é que eu lembro que fora algo así. O sea, que a mí me sirveume... Pero non é que me transformara, eu xe falaba galego de antes, sabes? No, hombre, claro. Pero sí, eu penso que fora por aí. O 17 de maio do 20 debeu ser. De feito, claro, ahora a mí sí que me gusta moito do teu contido, é que ti sí que é verdade que sempre esa retranca, no? Ese ton humorístico cando falas e tal, Sí. pero é que dis verdades como puños, é como... Sí, pero tamén penso que é unha maneira de facerlle chegar as cousas á xente, pois, dunha maneira que igual de outra maneira non o consumiría, e ti falo desa maneira, pareceme moi chulo. Gracias. O sea, tamén o fago sin pensar. Quero decir, de feito, a canle de TikTok comezou así. Unha das frases que máis se repiten, eu creo que nos meus comentarios é eso. Gracias por decilo, ou que razón tes, ou tes razón, ou que risas me boto, tal. Pero, sobre todo, tes razón. E non é que o faga con ansias de ter razón, senón penso que verbalizo cousas que a moita xente se lle pasan pola cabeza, pero que ou non ten unha canle para verbalizalo de xeito público, pois porque non a abre, ou porque non se atreve, ou porque lle dá vergonza, ou que sexa. Entón, eu verbalizo que se me pasa pola cabeza sen máis, a veces sin demasiado filtro, de feito, e eu creo que a xente por eso se sente un pouco representada. Que claro, no tema de esto, de vídeos, improvisas ou sí que talos pensados con anterioridade? Porque sí que é verdade que a veces dá a sensación de que, sabes, de paso o móvil é simplemente o que... A maior parte sí. Hai outros que non, que xa son como, quero dicir, cando quero mesturar varias ideas, son como micromonólogos, e que é curioso porque moitas das ideas teños no coche. Entón, algunha vez si teño ido no coche, de feito un dos vídeos que máis me viralizara, que fora o vídeo da vacina, dos trombos e tal, foi un dos meus vídeos máis virais ao principio, pois iba escoitando unha noticia de naquele momento das vacinas da pandemia e tal, e saín nun área de descanso, porque coincideu ter área de descanso, e comentei no subino e xa está. Pero outras moitas veces teño idea no coche, en ese momento non podo gravar, entón sigo como remoendo todo o día, anoto, ou mándome notas de audio a min mesma, e despois sobre eso gravo. E eu creo que se nota, cando está pensado de antes ou cando se grava no momento. Sí, eu creo que se nota. Eu noto, vamos. Eu, a verdade, non o noto moito, pero é que non sei, tamén como tes unha forma tan ti de contar as cousas, non creo que non se nota tanto unha diferencia de cando está algo máis preparado de cando eres natural, así, o que che sale no momento. Eu porque eu sei cando gravo, pero é que eu non reviso o meu contido, é que me caigo mal se o reviso. O sea, a mí non me gusta ver o meu contido. De feito, os vídeos do principio de todo, é en plan, quen é esa señora, sabes? O sea, por favor, señora, cállese. Non me reconozco moito nesa Leti. Non, eu supoño que será porque eu tuve unha evolución persoal tamén, entón agora disto bastante de como pensaba nese momento. O sea, a base é a mesma, son a mesma persoa, non? Pero eu creo que evolucionei como persoa e entón non me reflicte. E a hora de crear contido, falaba moito máis lento, porque tiña moito máis medo, non me sabía desenvolver tan ben, medía moito máis todo o que decía. Supoño que como é un proceso natural que te vas collendo tablas e colles máis soltura e agora vexo máis fluido, entón sinto un pouco máis representada. Agardo se sigo facendo isto que dentro de uns anos mire para atrás e non me pase, pero probablemente me pase. Xa, pero bueno, eso creo que é algo que natural que nos pasa a todos. Sí, non? Porque a mí tamén me tan pasado de decir, madre mía... Ou escoitar a túa propia voz e decir, pero isto que é? Sí, Dios, o da voz. Pero bueno. Tamén me gustaría tocar un pouco, ti que faz humor, non? Tamén faz humor.
Gostaríame falar de como ves ti agora mesmo as mulleres no mundo do humor. Como pensas que... Ahora mismo e sempre. Eu agora estou empezando a traballar en facer monólogos públicos, que, bueno, o sea, públicos con público, que iso é algo que me ten... Vou a comezar en setembro, fixen xa algún, pero vou comezar en setembro, é algo que me ten nerviosísima, e doume conta que non hai moitas mulleres facendo comedia. Na rede, bueno, abreuse aí bastante... Bueno, son canles en castelán e tal, pero abreuse aí bastante oco en comedia, con Eva H no seu momento, en redes con Estirando el Chicle, con Enar Álvarez e toda esta xente. Eu creo que tamén saíron un pouco da pandemia e creo que abriron un pouco as portas para que se haxa máis canles de mulleres e se fale máis. Penso que a nós sempre se nos cuestiona doblemente, é dicir, temos tan inculcado e temos tan metido dentro o feito de mujer, cállate, en plan, ou cada diña estás máis guapa, non? Témoslo tan interiorizado eso que moitas veces dá a sensación de que o noso contido se vai a valorar máis por unha cuestión estética ou que se nos vai a cuestionar máis certas cousas ou certos comentarios que aos homes. E penso que temos máis complexo nese aspecto, que se nos toman menos en serio, pero non tampouco se nos toma tanto a gracia, é dicir, que tamén nos costa máis facer rir, porque todo se cuestiona o doble. Sí, eu de feito, é un pouco que distí. Sí que vexo agora que, como sí que se está abrindo un pouco máis nisto de que as mulleres fagan humor, fagan comedia, con, bueno, exemplos como os que distí. Sí. Pero, é que eu acórdome, eu teño, agora que ás veces miro así monólogos de homes de anos atrás, e ver certos comentarios que igual están un pouco... Claro, naquela época facíanche gracia, pero agora é como de estar un pouco desfasados, pero... E depois, depois o humor tamén penso que nós tamén necesitamos ter o noso propio humor, é dicir, as nosas propias temáticas e cousas que nos pasan a nós, e que as mulleres entre nós imos entender mellor. Se ti non tes un referente de alguén que comente problemáticas femininas ou que vivimos certos roles da sociedade, se non te sintes representados non che chega, pois eu creo que tamén facía falta ese oco. Despois están os límites del humor, que se cuestiona ahora moito. Eu creo que deberíamos buscar un equilibrio, sabes? Nin que todo nos ofenda no sentido de que, jolín, o humor é humor, e hai humor blanco, e hai humor negro, e hai humor amarillo, pero sí que hai certas cousas que está ben que revisemos e que está ben que corrixamos. Pero xa creo que se corrixes internamente, que tamén se corrixe no humor indirectamente. Sí, entendo, sí, a verdade que sí. Bueno, estamos falando así tamén do teu contido. Sí que a mí, outra cousa que me chama a atención é que normalmente os creadores de contido, así en xeral, teñen como unha temática, non? Do que falan. Pero que ti falas absolutamente de todo. É que me encanta, porque aquí falamos de todo. Non sei, a temática do día, non? Quero dicir, se pasa algo digno de comentar, coméntase. E si vivo algo digno de mención, pois tamén o comento. E creo que non hai unha... Sí. Non hai unha liña, non? No, pero pareceme tamén moi interesante. O que vai vindo, claro, sabes, exacto. como a vida, non sei. Claro, porque sí que é verdade que igual, pois, hai xente que siga certos creadores de contido porque te interesa ese tema, pero a ti hai que seguirte por todo, porque ti falas de todo. Bueno, iso é verdade, aí depois xa che dou a tua parte, Patri. No, pero sí. Supoño que como temos días, pois... Eu reflexo deso, sin máis. De todas formas, sí que non sei se hai certos temas ou temáticas que se gusta máis recalcar ou así nos teus contidos. Eu teño unha parte do meu contido que é un pouco como a canción dos Berto con V, ¿no? A canción de Olle Gallego, pois eu creo que teño moito de parte deso no meu contido. Cánsame soberanamente que para crear contido en galego haxa que falar de cousas gallegueiras e de churrasco e de verbé, es que me cansa soberanamente. Entonces, eso e os comentarios que fan sobre os galegos, como se fóramos todos iguais, incluso un pouquiño parvos, non o tolero. Entonces, cando me din algún, escoito algún ou vexo algún vídeo dese tipo de tópicos, aí sí que teño que saltar a desfacer o tópico, digamos, non? Porque, de feito, teño un monólogo que é un monólogo distópico, porque é que esa temática sí que creo que anda por aí. Sí, os tópicos sobre os galegos. O feminismo e os tópicos sobre os galegos andan sempre por aí un pouco. E despois, o tema lingüístico, eu creo que o feito de facer normalización, é dicir, de normalizalo ou normalizar a lingua, pois moitas veces dice que facemos unha gran labor polo galego, eu creo que a única labor que fago é falar como falei sempre e normalizar. Entón, se se pode decir eso, eu supoño que irá no lote. Pero os tópicos, o feminismo e non sei. Sí, de feito, claro, o tema galego
Sí que é verdade que, bueno, sempre che din eso de que moitas gracias por normalizar, por falar galego, que claro, entendo que para ti é normal, o sea, non... Claro, ti dixen en inglés, moitas gracias por falar en inglés, non. Ou francés, gracias por falar francés, non lle vas a decir, non? É o que dicías antes, ti cando comezaches a facer vídeos, non decir, vou facer en galego, que saliuche natural, porque é a lingua que falas. É como, por que non hai máis canles en galego, por que non tal? E, pois, vamos a facer unha e xa está. Sin máis, para min é o máis normal do mundo. É unha das preguntas que máis rabia me dá que me fan sempre. E por que lo haces en... Non sei. Que queres que o faga en finlandés, sabes? Exacto. É por que non? Ojalá que soupera, non? Xa, pero claro, cando dices por que o faz en galego, é por que non. Claro, o sea, porque non. Que tan de malo, sabes? Claro. Non creo que iso vai a dar un contido, un valor adicional ao teu contido, non? Se é malo, se é bon, é bon. Habrá xente que lle guste e xente que non, sen máis. Outro tema tamén te has falado así, mollado un un pouco, é tema eólicos. Os parques eólicos tamén te has falado ás veces de... Sí, e ainda teño que facer por aí algún vídeo máis porque é algo que é unha loita bastante continua. Realmente comecei a facer algún vídeo ao respecto porque, bueno, hai proxectados moitos parques eólicos por todo o país e na miña aldea casualmente, o sea, que senón a mí era xa unha problemática que me rodaba bastante, porque un dos proxectos cae na miña aldea, pero que literalmente a miña aldea queda dentro dunha poligonal onde viven meus pais, imos ter un muiño de 200 metros a 200 metros da casa. E, bueno, non vai ser só un, que van ser como 50, de feito penso que vai para diante, houve bastantes movilizacións e si intentei estar bastante activa no que é no tema de divulgación, pero máis que nada tamén para poñerlle un pouco de voz a tantas plataformas que están traballando na sombra e que ao mellor non teñen ese micrófono ou ese altavoz público para poder chegar a máis xente, que se sepa que realmente é un daño medioambiental e que estamos creando producindo moita máis enerxía da que consumimos, realmente toda para exportar, nós seguimos pagando luz, que é algo que me parece super surrealista, que claro, que son unha explotación pois durante unhos anos, eso despois as vivendas van a perder valor, realmente os veciños non van a ganar nada con todo eso, e, bueno, creía que tamén era un pouco a miña responsabilidade pois dar a coñecer esa realidade e intentar paralizalo. Creo que nos está costando, pero, bueno, hai que seguir traballando. Sí, de feito, varias asociacións e tal tamén che deron as grazas por... Sí, bueno, non hai de que, o sea, supónse que se tes un micrófono podes usar con responsabilidade ou con algunha utilidade, pois para diante, non? Sí, claro, que ao final podemos resumir os teus contidos en eso, en darlle voz a temas... Normal, non? Sí, en darlle voz a temas que igual non se le dá tanta voz e maravilloso. Pero eu tamén quería falar de que iso, que ti falas de moitos temas e tal, e sí que é verdade que eu noto, é algo que me chamou bastante atención, pero para ben, é que non tes haters, ou así non demasiados, por así dicilo. Teño poucos, a verdade. Non quero chamar por eles tampouco, sabes? Que non veñan, que non veñan. Tiña máis ao principio. Ao principio sí que me aparecían as típicas mensaxes de por que me salen estes vídeos en portugués. Creo que tamén era porque éramos menos e tocábanos a máis. E despois non lles fixen caso, é dicir, eu non entro a contestarlles, non sei que tamén hai unha especie de nicho de contido que é coller mensaxes de haters e contestarlle, de feito eu estou en dúas aplicacións principalmente, TikTok e Instagram, a TikTok encántalle que fagas ese contido de comentar, o sea, responder comentarios, pero penso que prefiro non entrar porque é como alimentar o monstro, non? E é que me cansa soberanamente, non quero gastar enerxía neso. E non teño poucos, e que siga sendo así. Sí, además, é que a min gustame moitísimo, pois, iso, da túa comunidade, é que, é que é unha comunidade tan sana, decir de verdade. E aparte que me defende, o sea, é moi guai, porque outro día sí que subín un vídeo, non me gustou en exceso, subín un vídeo dicindo que había que acabar cas bombas de Palenque. Aí va chegar despois. Perdón, bueno, pois xa está, seguimos. Si queres. No, e que pasa? Que se creou un debate interno que eu só tuve que entrar en un momento, por favor, respeto, educación. Porque ao final sí que xa se contestan entre elas, eu creo que teño unha comunidade bastante sana, como dis ti, digo elas porque 80% son mulleres, dame rabia, non me gusta que haxa faltas de respeto e todas esas cousas. E se aparece algún hater, pois xa me sai filtrado, xa sai quentiño, non? Non, pero en xeral está moi ben. Oye, pero por unha parte tamén está ben, o sea, claro que eu tamén iba a dicir que sí que un dos teus últimos vídeos causou bastante controversia, por así decirlo, porque, bueno, mostrabas así un pouco en contra de usar foguetes, usar bombas, pois, para anunciar festas, porque hoxe en día, pois, a xente anuncia, o sea, a xente entérase das festas, pois, de outras maneiras. E sí que é verdade que en redes houve comentarios de tipo de, pois, a min gustanme, porque non sei que,
sí, sí que tú tens que sair aí un pouco e decir, oye, mira, que... Sí, é que non entendo, o sea, como método de anunciar festas, o sea, como método de comunicación, e creo que a día de hoxe temos moitos métodos de comunicación, e como decía no vídeo, se non vas a unha festa é porque non queres, non podes, ou que sexa, non porque te vayas a entrar porque boten bombas. Que sí que é parte da tradición, moita xente dicía, non, porque é tradición, tamén era tradición botar unha cabra dun campanario e deixouse de facer por sorte, e como a eso hai moitas tradicións que podemos rachar e algo positivo. Entendo tamén que se traballas unha pirotecnia, ao mellor o meu vídeo non che guste en exceso, non? Pero bueno, eu tamén decía, pues podemos coller bengalas que fan menos ruídos ou menos molestas, hai moita xente con neurodiverxencias, con outro tipo de enfermedades e animais que sufren un montón e xa saben tamén, pues, es que ahora os animales miramos moito, jolín, e si podemos mirar porque non Sí, vamos claro, a facer. o sea, a ver, nese sentido, Sí. ten en conta os animais, que sí que é verdade que, ademais de certas persoas, Sí. que sofren moitísimo con isto, Claro. pois, non sei. Se podemos pero, evitar, non sei, non entendo a necesidade. Claro, eso, tamén o que dicías antes, que hubo aí tal, pero, o sea, igual había un comentario de alguén que decía, non estou de acordo, tal, e xa che viña algún dos teus seguidores a decir, pero é que non sei que, en plan, estás aí que che defenden a Sí, muerte, a verdade é que estou encantada. No, de verdade, eu todo o que recibo é positivo. Hasta me traen agasallos, eu que, sí. Sí. Outro día veo unha seguidora terme unha bote de manzanilla que apañou na súa horta para min, para que me recuperara da moa, o sea que... Ai, que ella non o bonada. compartín, pero é que moitas, o sea, só cousas boas, a verdade, eu non teño nada que decir malo. Que guai, pois a verdade ten que ser super, non sei, reconfortante. É moi gratificante. Sí, exacto, eso. E a veces faime sentir un pouco mala persoa no sentido de, entendedeme, non sei como agradecer, o sea, non sei como corresponder ese cariño, sabes? Non, dame a sensación de que non é para tanto e que sempre te quedas como en deuda ca xente, non sei por qué. Non, pois non, xa che digo que non. Con que sigas facendo contigo, seguro que esa xente está contenta contigo. Bueno, pois seguiremos. Claro, seguiremos, se non queda outra. Vexas, se o piden. Non. E ademais, igual ti non lle das tanta importancia, pero eu como que o vexo de usuaria, tamén me gusta moitísimo que cada semana ou así, cando das tempo, sempre lle preguntas aos teus seguidores por os stories de Instagram que tal, en plan, que che conten pois, o seu día, como lles vai a semana, tal, e ti pues, respóndelles. E pareceme tan... Non sei, que é un pequeno xesto, sabes? Pero sí. Non todos o fan, pareceme moi chuli. Jo, comecei a facelo porque me empezaban a escribir moito por privado. Eu levántome con un montón de caixas, o sea, de caixas de preguntas, levántome con un montón de MDs, que se di, non? Mensaxes directos polas mañás. Inicialmente hasta tuve unha época que me xeraba un mogollón de ansiedade porque eu chegaba a casa pola noite e dicía a miña familia, jo, é que non lles dou contestado a todos e como agobio un montón porque todo o mundo pasa o tempo de escribirme e eu non podo contestarlle a todo o mundo. Entón dixen, pois vou coller un día a semana e igual que eles se preocupan de como estou eu, pois intentar saber tamén quen está detrás, porque eu son consciente de que son persoas e cada vez son máis consciente porque cada vez na rúa pues, máis xente me di cousas bonitas ou coñézote de tal, ou bueno, pasoume agora mesmo aquí cando cheguei na cafetería, non? E jolín, pues tamén é un xeito de saber quen está detrás, porque non son seguidores, non son cifras, non son cas, non son números, que tamén, pero eu non teño unha granxa de trolls aí, como se chame, comprada, non? Son persoas que están aí porque queren e que tamén quero saber quenes son. E agora temos, o luns, case sempre os luns, caixa de preguntas, non? De como vos foi a fin, de o que sea. Me gusta esa comunidade que creamos, a verdad. Sí, a verdade que está super ben. Outro, xa comentaches antes, pero eu quero ver se nos podes contar algún spoiler de tema monólogos, porque andas aí dicindo que vas empezar con monólogos. Sí, o que pasa é que, bueno, dame un pouco de medo o feito de quitar a pantalla de por medio. Por agora fixen algún instituto, sí que, bueno, compartín con outros creadores e creadoras, visitas a centros de ensino, na maior parte dos casos para falar de redes sociais, para dar tips de creación, bueno, tamén ensinarlles que hai moitos outros creadores e creadoras de contido en galego e de moitísimas temáticas, pero ahora últimamente xa me están chamando para ir a centros de ensino a facer monólogos cómicos, non? Ostras, que entón, guai. bueno, eso foi saindo de aí dos centros de ensino, ahora xa me están chamando de algún concello e de algún outro tipo de productora ou asociación para facelos presenciais, e dame un poquinho de medo, porque ainda que xa fixen algún na tele e tal, o tema do público dame respeto, porque teño moito medo que a xente non se ría. É dicir, eu na rede non lles vexo a cara, sei que están aí e creo que a reacción é boa, porque bueno, así o percibo, pero dame moito medo o público.
pero, bueno, casi sempre salgo contenta. Pero sí que me dá unha cousiña aí no estómago que non sei... Xa, de que te has pensado facelos? Bueno, pois dos meus distópicos de romper un pouco de tópicos do galego e das redes, de como as redes viñeron a facilitarnos a vida. Ui, que interesante, estou desexando velos, Vale, pois a partir de setembro, ahora teño 2 concellos, Valdoviño e Ares, se non me engaño, ao Mierzo metendo a pata, irei no dicindo, bueno, en principio creo que son os que hai, e algún centro de ensino por aí, que xa irei poñendo no Instagram, a medida que vayamos confirmando. Moi ben, pois todos atentos ao Instagram de Leti La Taberna para enterarse deses monólogos e ir velos e rirse. Hai que rirse, que senón... Sí, senón, ainda que sea, sorrir, ainda que non teñades moitas ganas, por favor, vale? Pero por eso de relaxarse. Xa así queda porque tranquilo. Me dá pánico. Ai, pobreña. Tamén, claro, eu aquí vou dar un dato que a nadie lle importa, pero interesante, porque ti tamén ás veces en stories estaban dís, hoxe é o Día Internacional de non sei que. Sí. Pois hoxe, que é 19 de xullo, que obviamente é o día que estamos grabando isto, pois hoxe é o Día Mundial de sacar a lingua. Así que deixo aí, porque como ti falas de... Eu xa saco todos os días, sabes? Me deixo sempre. Pero vale, sí, pois hoxe terei que preguntarlle 19 de xullo ás miñas seguidoras. Exacto. A ver de que xeito sacan elas a lingua a facer, non? Que é un día, pois, moi interesante e curioso e, oye, mira, pois aí o deixo. Sí. E tamén eso, como decías antes, ti tamén has participado en bastantes programas da Televisión de Galicia, verdade? Como, bueno... Sí, a verdade é que... Quen anda aí, o Malicia, Casamos... Que tal esa experiencia? Luar, depois vou Luar, pero que tal esa experiencia de, bueno, de salir na tele e todo Ben, eso? a verdade é que me sinto bastante cómoda cando vou. Sí. Pásame o mismo que cos monólogos. Ao principio daba un pouco de cousa, que vou facer eu aí, por los lados. Pero, ben, no Malicia sí que é distinto, porque mandaba vídeos, é dicir, eu era opinadora a distancia, porque cadrou na pandemia, e además foron bastantes semanas, e era tamén como un entretemento na pandemia, e que pasa, logo acabou a pandemia, tiña que seguir mandando vídeos e costaba un pouco compaxinalo. Pero divertínme moito, era basicamente, pois eso, opinar, comentar noticias. Aí non había público. No resto das veces que fun, sí que había ou moita xente do equipo, como no caso de Casamos, que tiñen a gran sorte de estar con Toñito de Poi e con Mary Foss, que, bueno, pasei no super ben, o sea, divertíme moitísimo, coñecer a Toñito para mí xa, persoa de xeración xabarín que medrou cos herdeiros, ter ali a Toñito, para dicirlle, bueno, Toñito, isto é increíble. E Mary Foss, que é xigante, porque se virtudes é repunante, e nos saca risas, Mary é maravillosa, o sea, creo que é a antítesis de virtudes, encantoume. Despois, no que anda, é que sempre me trata moi ben, sempre me divirto un montón, e gusta, vai má marcha. Vai má marcha. Sí. Entón levas ben eso de... Claro, porque é o que dis ti sempre estás detrás dunha pantalla, pero aí estás diante, non? Que te vexa a xente, levas ben, por así dicirlo, eso de expoñerte. Sí, sabes que pasa? Eu son Leti da Taberna porque que sempre digo o mismo, tampouco me quero estar repetindo, pero é que a miña casa é unha taberna. Entón, é dicir, toda a vida me criei, bueno, a casa onde viven con os meus pais, pero para mí é a miña casa, non? Sempre me criei ca casa aberta. É dicir, eu comía vendo Simpson, como todo o mundo, cando viña do cole ou do instituto, pero comía na mesa da taberna. Co cal, ti estás na casa e nunca sabes que vai aparecer pola porta, cada un tenche un conto, cada persoa tenche unha anécdota. Entón, eu sempre estou moi familiarizada co público nese aspecto. Para min tamén forma parte é que non quero usar tanta palabra normal, non? Pero para min é habitual, non é nada extraordinario. Entón, creo que eso me facilita as cousas. Sí, pois pode ser, é probable. Pode ser máis sociable. Agora, imos a Luar, porque claro, estamos falando cunha grande de Galicia, porque todos os grandes de Galicia pasan por Luar, porque se non pasas por Luar, non eres aquí grande en Galicia. Entonces, aquí Leti, que estuvo algunha vez en Luar, eu quero saber como é Galloso fora de cámara. Maravilloso. O sea, a mí tratoume de maravilla. Sí, eu estaba ali na miña salsa, encantadísima. Primeiro foi a gala 25 de xullo, que me convidaron a min e a algúns outros creadores e creadoras, a Brais do Val, Laura Franco, entrevistáronos para falar un pouquiño do boom das redes, e despois fun a Luar a facer un monólogo. Levaban moito tempo poñendo vídeos meus nunha sección que tiñan, que era como, non lembro mal, todo o que cae na rede peixe, algo así, era unha sección na que iban poñendo vídeos de creadoras e creadores todos os venres. E pedían permiso, e un venres que me pediron permiso, dixen, vade, a min directamente, dixeron por decirde, e dali a pouco fun, e mandaronme preparar un monólogo dos 30 aniversarios, dos 30 anos do Luar, o sea, prácticamente a miña vida, claro. Tiña tantos anos do Luar como a min, casi. Sí, e nada, foi moi guai, fixe un monólogo,
me tiño un pouquiño de brasa a galloso, a verdad, teño que decirlo, é que pedía un momento. Como tiña que ser, a E ver. tamén lle pedín que por favor se quedara comigo no escenario, porque eu víame moi pequena para tanto escenario. E era a primeira vez, e sí, quedou salí comigo, interactuou comigo, a verdade é que moi ben, moi ben. E díxome unha frase que sempre comento, e que creo que aquí xa laretando, vai ser o último día que comente, non a podo seguir arrastrando máis, que lle preguntei que como vían desde a tele o feito da aparición das redes sociais e tanta xente que éramos como un pouco intrusos, non, na profesión, porque ao fin e ao cabo eu non estudei comunicación, ni xornalismo, ni nada polo estilo. E que como vían esta aparición das redes e todo o que conlevaba, encantoume a resposta que dixo que para ele a rede era como a internet era como un coitelo que ti podes usar para apelar unha maza ou para matar unha persoa e que a culpa non era da ferramenta, senón do uso que se lle dá. E é unha frase que levo usando moito tempo, pero porque me parece unha metáfora maravillosa. Sí, a verdade que sí, eu esa frase tatuaría má. Pois, tens que firmar XR gallos. Vale, moi ben. E abaixo, Leti da Taberna tamén. Leti da Taberna, sí. Non, moi guai, unha experiencia genial. Depois tamén encasamos, claro, agora eu xa vou te tratar como experta tema bodas, porque claro, como foches aí como xurado. Sí. De feito, eu non me volvería a casar, pero para que non me cuestionaran a miña propia boda, sabes? Sí, Entón, claro, que ten que ter para ti unha boda para que digas, encantoume? Naturalidade. E que agora hai moita performance nas bodas, non? Pero eu creo que hai moitas bodas nas que está todo moi cargado. Xa que pagamos entrada está claro, non? Pero o do espectáculo, porque cada vez hai máis espectáculos e outro pouco faltan uns acróbatas, que seguramente xa alguén levou acróbatas. Seguramente. Bueno, non hai fuegos artificiais, hai de todo. Pareceme moi ben todo eso, pero para mí unha boda o primeiro que ten que ter é amor, que se note que hai gana de casarse e que eso, é que eu creo que eso notase, que se transmite, non? Caixa amor, caixa naturalidade e serenidade. Parece que a miña abuela dicindo serenidade e buenas palabras. Non, pero é certo. Eu en casamos, cos meus compañeros cuestionamos traxes, cuestionamos vestidos, cuestionamos regalos, pero cuestionamos tamén relacións. Non somos nós, ninguén, lóxicamente, por cuestionar relacións, pero o que se ve na tele é si hai química, si hai... Eu creo que eso transmítese. Para mí o que ten que ter unha boda é amor. E cubatas, e barra libre. Exacto, importante. É bon papeo, sí. E pois tema, ir de branco, sí ou non? En plan, se non eres a noiva, claro. É que eu sou un pouco protocolaria. É que creo que xa non deberían ir de blanco nin as novias, realmente para ser coherentes, non? Nin casarse pola iglesia, realmente. Pero é unha cuestión, unha opinión miña persoal, non? De feito, eu caseime polo civil, nun xardín, vestida de crema. Porque non me nin vestir de crema, pero ao final as circunstancias foron levando, ao final acabas entrando un pouco polo ara, non? E acórdome que houve xente da miña familia que nunca fora unha boda civil e dicía, a ver como é esta boda, non? Eu pensando, pois, coherente mínimamente. Non sei, cada quen, lóxicamente é o seu día, montou como queira, fai o que queira. Pareceme que é un pouco cínico casarse pola iglesia, levar un velo, ir de blanco, cando o blanco supónse que simboliza a pureza, e o velo, pois, a pureza feminina, e todo o simbolismo que conleva para as mulleres o feito de volver a poñer un velo, que, paso a paso, todo se andará e medo me dá, pero, en fin, creo que como eso xa non é congruente, pois entonces xa, para min que vayan as invitadas de blanco, que vayan todos de blanco, todo o mundo de blanco. Total, que máis dá, nadie é puro a día de hoxe, sí, ¿no? Exacto. E quen sea puro está perdendo tempo, claramente. E depois tamén, que é a verdad, un tema que últimamente está bastante co tema bodas, bastante así tal, é nenos nas bodas e ou non. Eu creo que hai un montón de nenofobia, ou como se chame isto, non? Eu non teño fillos e é outra das preguntas que como muller temos que contestar moitas veces, non? E los niños para cuándo? Parece que como me casei ahora obligatoria, non teño fillos, non os quero ter e non por eso odio os nenos, é que nunca me vin con nenos, non encaixa na miña vida, non quero ter punto, non dou explicacións. Que pasa? Se dis non podo, que agora un recurso que collín moito, creo que tamén hai por aí un vídeo deso, de non podo. Ti dis non podo, entón a xente síntese mal de preguntar, deixa de preguntar. Entón agora xa digo, tes fillos? Non podo. Que tampouco sei se podo, porque non investigo, pero non podo, e xa está. Pero creo que temos como unha nenofobia, non? Como que parece que agora hai hoteles para nenos, hoteles sin nenos, bodas para nenos, bodas sin nenos. A ver, os nenos son seres humanos pequenos, eu tamén son pequena e ando polo mundo, non? Pois, evidentemente, habrá nenos que fagan máis ruido, igual que hai adultos que tamén son bastante molestos e son grandes. Non me gusta que esas distincións en xeral. De feito, falando de pureza,
O sea, é que, bueno, ahora vamos O aquí... descasa, pureza. É que agora vamos aquí a cabeza, así, vamos saltar un pouco tal, pero é que vi fai pouco un vídeo de TikTok que decían que non podías ir vestido de vermello a unha boda porque dis que se vas vestido de vermello é que tu veches algo como co noivo ou ca noiva. E foi como... Como? Onde Entonces estamos? hai madriñas, aquí hai grandes dramas familiares, Aquí, cuidado, Ou que hai tramas directamente. aquí hai moitos salsentos. Hai moito salseo nas bodas, Sí, hai rexouba, porque hai moitas madriñas que van de vermello. Quero dicir, é vermello é pasión, pero supoño que en xeral, non? Chamou moita cuestión, tamén eso, queda aí de curiosidade. Non, como pero quería chamín a necesidade de ir indagar rapidamente a ver de que color se pode ir algo. Sí, ahora, Xa, todo sí, mundo, sin roupa, porque todo é unha ofensa, todo ten un simbolismo, non? E a última xa desta pequena tal de bodas, que é cantos cartos lle deberíamos os invitados de dar aos mozos, aos noivos, de regalo. Porque aí tamén hai moita controversia decir... Mira, eu creo que se me tras unha invitación, de entrada non tiña que dar nada porque penso me estás invitado. Sí, Temos aí como unha lei non escrita dos 150 euros, que parece que ti... É que eu creo que preguntamos na rúa e todo o mundo che vai dicir máis ou menos 150 euros. Porque hai unha lei non escrita de que eso é o mínimo, porque é máis ou menos o que vai costar o plato. Pero entón, ti estás pagando a entrada, como dicían, ti non estás facendo un regalo aos empleados. Entón, que pasa? Se o plato costa 100 euros e ti das 150, te estás dando 50 de regalo, por outros dá 50 directamente. Bueno, teño que decir que a min se leume ben a xogada no sentido de, se non me regalaran os mínimos de 150 euros, eu palmaba moita pasta que non tiña. Teño que decirlo, e xa partimos desa base. Pero penso que non debería haber ningunha lei non escrita. Eu creo que estamos convertindo as bodas, igual que outras moitas cousas, igual que ahora o de el sexo del bebé e todas estas historias, que estamos absorbendo tamén unha de americanadas que temos que estudiar, ou mellor dito, de tradicións yanquis que temos que empezar a estudiar, porque todo costa moito parné, cada vez hai menos parné, e aquí todo é pasar por caja. Entón, non sei, se queres crear un festival ou unha boda, ou non sei. Unha cousa é o amor, a exaltación do amor, e outra cousa é montar un parque temático. Parece que queres queimar todas as balas ese día polo que poida pasar. Tranquilo, non vas morrer ao día seguinte, sabes? Xa, bueno, vou cambiar xa un pouco de tema. Claro, como dicías antes, ti eres taberneira, en plan... Sí. Sempre te consideraches taberneira, porque criácheste nunha taberna. A mí sí que me gustaría aproveitar este espazo que temos para un pouco poñer en valorización a todos os taberneiros que hai en Galicia, porque hai moitísimos, así que eu noto personalmente todo moi subjetivo, pero que non se valora suficientemente esa profesión. A ti que viviches desde dentro, supoño que... Totalmente. Primeiro, sendo mulleres xa te van respetar menos. E despois, segundo, xa non é que non se valoren os taberneiros, que detrás dunha barra hai moita psicología, porque ti tens que entender, adivinar o que quere o cliente. Ao final os acabas conocendo, tens que ter para cada un a súa parrafada, como decía antes. E despois, eu recordo cando era pequena que me decían, pois eu que sei, a mellor iba miña nai ou que sea, ou miña avó a facer calquer cousa a cociña, entón dicían, me quedai un momentiño na taberna, e daslle conversa a tal persoa. Que pasa? Cando ti eres unha nena, os adultos non te escoitan, non te respetan. Antes eu subía malía unha caixa de Coca-Colas mirando po cliente, esperando, perdón, dixen unha marca de refresco que non nos vai pagar nada, esperando a que che deran conversa. Eu volvía á cociña e decía, pero para que me mandades? E sempre me respondían o mismo con moita razón, que acabei non entendendo. É que para tomar unha cervexa na súa casa, se veñen á taberna para buscar algo máis. As tabernas estánse perdendo, a mí dame moita pena, porque unha taberna é o predecesor, de feito daqui vamos a sacar un vídeo, a taberna é o pre-centro comercial. Ibas á taberna, ibas á misa, bueno, a miña aldea, por menos, antes a xente iba moito á misa como reunión semanal, pasaban pola taberna e compraban no ultramarinos as cousas para levar para casa, facían compra, os nenos botaban un futbolín, os maiores tomaban algo. É un pouco eso, un pouco ocio, un pouco compras, un pouco hostelería, un pouco gabinete psicolóxico e, sobre todo, sitio de reunión. E agora estamos volvendo, e eu participo das redes, pero sí que é certo que nos estamos volvendo moito máis individual, a sociedade é moito máis individualizada. E estáse perdendo taberna, e estáse perdendo, ahora a xente colle os coches nas aldeas, e vais aos povos e vais ás cidades, e están morrendo os núcleos de reunión. É que eu noto moitísimo eso de que sí, estáse perdendo esa esencia, o sitio de reunión, de ver o que se coce, comentar a xogada, e dali saían traballos de campo, e dali saían festas, e dali tamén saían discusións por marcos, que é outro tema moi explotado, pero aí está. E jolín, xogabas as cartas e compartías xente de todas as edades, e para min era moi bonito, e estáse perdendo. Na nosa aldea eran 3 tabernas, agora queda a miña,
e non sei que vai ser o día de mañá dela, porque non sei se ningunha de nós temos a idea de seguir, pero bueno, eu tampouco teño a idea de deixala pechar. Eu non vou querer que se peche, vamos. E tamén, claro, ti que viviches aí, non sei se, porque eu sei que tamén noto que hai bastante machismo nesa profesión. Entonces non sei ti se viviches algunha situación machista ou tal. Sí, eu naquele momento non... Pasa que estou moi heavy, decilo ahora. Naquele momento non o valoraba así porque non lle daba importancia que tiña realmente, ahora sí que a teño. O feito de que un cliente che diga a ver esas tetiñas e cousas dese tipo cando eres adolescente, ou ven aquí casi, bueno, falamos de temas bastante, ou acercárseche máis do debido, ou facerche comentarios, bueno, cosificarte, literal. Eu creo que cosificar collería todo. E é algo que popularmente toda esa xente agora pois xa pertencía a outra xeración, xa non está, pero tamén ese tipo de mensaxes van deixando semente e home, cada vez moito menos, pero sí, cosificarnos, sí. E xa non taberna, creo que en hostelería en xeral, en traballos de cara ao público a nós respectásenos bastante menos, en hostelería en xeral parece que o físico é parte da profesión ou que ti estás ali para algo máis que para dar un servicio, non? Xa, Dios, que fuerte eso de... Sí, pero sí, é unha realidade. Agora, naquele momento non era consciente. Xa, Vío como, bueno, algo que é normal, non? Algo cultural. E agora que desde a distancia digo, joder, como unha persoa maior lle podía decir a unha rapaza de 12 anos ou 13 anos, un señor de 70, é como, ai, que guapiña estás, o señor. Pero bueno, xa... Dios, que repelos me entrou ahora así, Dios. Non era con esa pretensión, pero... Sí, para ver a que... Existía eso. Xa, Dios, bueno... Miremos de non volver a eso. Sí, exacto. Para eso digo, é importante darse conta que se alguén escoita isto ou ve isto e lle din esas cousas, eso non está bien, eso non se di e non se ten que aguantar tampouco. Bueno, agora vamos que a seguinte que a ti agora traballas nunha viñoteca en Lille. Entonces, claro, ti, eu tamén te vou tratar aquí de experta de viño. Bueno, aprendí. Porque, bueno, cal é para ti o mellor viño? Así, non sei... O que me dé placer. En xeral, eu creo que isto é como preguntar a quen queres máis, a mamá ou a papá, non? Ou que música che gusta máis, ou que película. Para min os viños son todos bons, sempre e cando sean o máis natural posible, pero tamén pasa ca comida. Eu son unha desas persoas que estudia as etiquetas das cousas cando vai ao súper e intenta non comer cousas con moitos aditivos e tal, pois co viño pasa o mesmo. Sí que agora que me preguntas por a primeira vez que me preguntan por algo da miña vida profesional, teño a oportunidade de falar de viño, teño que explicar algo porque que se non o digo reventa. Desde que traballo nesto, dinme conta que tanto na miña taberna como en todas as tabernas do mundo en xeral, non sabemos escribir unha pizarra de viño. Por favor, sacad este total, isto que se difunda, que se faga viral, porque isto ten que chegar a todos os lados. Nas pizarras ponse Rioja, Ribera del Duero, Albariño, Godello, Mencía. Señores, Mencía, Godello e Albariño son uvas, Ribera del Duero e Rioja son zonas. Esa xente, a xente da Rioja e a xente da Ribera do Duero, soupo vender a súa zona. E nós non sabemos vendernos, nin no viño nin en nada xeral. Vendámonos. Vendamos Rías Baixas, vendamos Ribeira Sacra, vendamos Valdeorras, vendamos Ribeiro e vendamos Monterrey. Por favor. Por favor, queda aquí dito. Vendamos o que temos moitas cousas que non sabemos vender. Dios, toda a razón. Ti na vosa viñoteca, tamén curiosidade, cal é o viño máis caro que tedes? Ahora mismo creo que non está exposto, pero costará 1.200 euros ou así, algún Pingus ou algún... Sí, un millor... É que non quero decir, que a ver se nos van entrar a roubar ou calquera cosa. É verdade. Queda aí, máis ou menos. Igualmente non están ali expostos os máis caros, pero sí, hai viños desde, non sei, 5 euros, 6 euros, hasta o que cada quen este disposto a pagar o valor que lle dé, non? Igualmente sempre digo, poño o mismo exemplo, está ben, seguramente tamén todo o mundo que lle guste o automobilismo querría conducir un Ferrari. Eu treviñen aquí nun Seat e cheguei perfectamente. A función vai facer a mesma. Xa, sí. Xa comentaches antes que ti ser, en realidade, de profesión eres sociosanitaria, sí. Non me sale a palabra, pero ti exerceches de sociosanitaria. Sí, é a miña profesión 5 anos, pero ahora non podo, de feito teño 2 vértebras que me acaban de dar os resultados das probas, teño as vértebras bastante dañadas por traballar en xeriatría, pero eu son sociosanitaria ou popularmente tamén se di limpiacuso, basicamente. Bueno, basicamente para as profesións de cuidados tamén son outras das profesións, é que me encanta meter profesións que se valoran pouco. O das redes é o primeiro que se me valora nesta vida, madre mía. Iba a chegar aí, porque claro, tamén
temas sociosanitarios que, claro, que destí limpiacús, porque sí, falas dun médico, falas dun enfermeiro, están como Sí. supervalorados, pero pois falas de persoas que cuidan a persoas dependientes, tal, que é unha profesión moi Sí. importante, Sí. e non se valora. Non, además ti a un paciente podes ter o mellor médico bueno, supoño que calquer persoa da rama sanitaria defendería isto, non, somos unha escala ou somos un eslabón da cadea todos e non pode fallar nada, o sea, ti para que un paciente este ben, a habitación ten que estar limpa, co cal o traballo da limpiadora é moi importante, o traballo do celador á hora de facer unha mobilización ben feita tamén é importante, o noso traballo como auxiliares á hora de ser a extensión da man da enfermeira e de facer un aseo correcto tamén é moi importante, porque se esa persoa ten unhas condicións higiénico-sanitarias correctas, pois despois da igual que cura vayas a facer ou que tratamento queiras implementar, que se a persoa non está ben, pois as cousas non van a sair ben. Eu creo que é importante que coidemos de todos e que a xente que coida nas casas, agora non me dedico a eso, pero a xente que coida as súas familias, en moitos casos mulleres, a maior parte, en apoio a domicilio, que se valore ese traballo e que coidemos de quen coida. É moi duro o traballo de coidar dun familiar máis porque é unha implicación emocional, pero ainda os profesionais, eu teño ido moitas veces chorando para a casa porque xeras un vínculo ca xente, bueno, empatizas. Xa, Dios, Sí. que debe ser moi... Sí, non son teus avós, como a moitos quereslles, porque ti tamén eres o máis cercano á familia que teñen no día a día e sabes que roupa lles gusta. Isto dixo un día Laura Franco nun vídeo e emocionei un montón, porque é certo, ti sabes que roupa lles gusta, ti sabes que lles gusta comer, sabes que mucho queren peinar, non sei. É moi importante a dignidade humana e axudar a tela hasta o último momento, e a independencia, é moi importante. E xa, ora imos ca, bueno, a última parte do podcast xa. Sí que, bueno, eso comentáchelo unha vez así de rápida nun story, pero a mí sí que me chamou a atención. E creo que é importante tamén que persoas como ti, como ao final teñen influencia, a visibilidade, falades destes temas, porque sí que unha vez falaches de que ti, pues, na túa adolescencia sofriras bullying. Entonces sí que me gustaría pues, que nos contaras un pouco, non sei, como recordas ti esa etapa de... Más que bullying, o sea, sí, pero eu creo que co tempo, agora cos anos, fun consciente de que máis que bullying tuve un TCA por como son eu. É dicir, eu son unha persona que o meu cerebro non funciona como o da maior parte das persoas, non? No seu momento, pois, tachábaseme como era mala estudante, pois, de vaga, a típica frase, non? Que nos din as persoas que a nosa cabeza funciona de outro xeito, non? A miña cabeza, pois, funciona con outra actividade diferente, entonces é como, és lista, pero és moi vaga, ou non se centra. E eu tuve como unha depresión adolescente, non estaba moi ben ubicada, eu tiña os meus amigos nun centro de ensino, estudiaba en outro, en xeral non estaba ben, e sí que, claro, cando viña unha persoa e che facía comentarios negativos acerca do teu aspecto, non foron moitas, pero sí, recordos perfectamente, claro. Desexo o mellor, de verdade, o que pasei non lle desexo a ninguén tampouco, sí que fai que che afecte máis. Entonces, claro, fracasar nos estudios, ti ves que as notas non van, ves que non é porque eu non fora a clase, porque eu iba, pero non me centraba, porque non podía centrarme, e fun consciente cos anos. Todo eso levou a que tuvera unha autoestima baixa, que collera un trastorno de alimentación, unha anorexia, e por eso tamén me gusta tanto facer... Mira, outro dos comentarios que adoito meter nos vídeos é que o aspecto físico ou de quererse físicamente ou... Agora creo que a xeración Z, ao mellor, estáse respetando máis a diversidade dos corpos, pero eu que fun adolescente no principio dos 2000, nós tuvamos unha educación moi... A extrema delgadez era o auge do momento, E eu que son unha nena tan alta como ancha, imagínate, padecino moito, non me sentía identificada con nada do que vía na televisión, nas revistas, en nada, os meus resultados académicos non eran bons e vin como unha época mala. E agora aprendín de todo eso un montón, o sea que eu creo que a Leti de agora é tamén por esas cousas, así que... Sí, non quero dicir que haxe que pasar por eso, non? Claro, Para estar ben, pero que agora vexo desde outro lado, pero sí que os haters son un pouco reflejo deso, tamén o digo moito no instituto. Deixar quedar mal a alguén, menospreciar a alguén ou meterse con alguén que non che faga virte arriba, porque normalmente na maior parte dos casos o que denota é que quen tes a inseguridade eres ti, xerando inseguridades a outra xente, virse arriba con ese tipo de cousas non é de boa persona e non se debería facer. E na rede faise moito.
non es bien, non Xa, está ben. non está bien. Non está bien. E xa tamén outra cousa que é un pouco o que comentabas ti antes de que non vías os teus vídeos de antes, este síndrome del impostor, se suele llamar estas Total. cosas. Dixeches unha frase unha vez, apunteina tal cual, Vas a ver. porque dixen, é que me doeu dicir, tío, non sei, dixeches, hai veces que non son capaz de ver os meus propios vídeos porque me dou vergonza allea. Sí, por esas inseguridades que se arrastran, e que é un traballo continuo. De feito, estou agora traballando moito na miña autoestima de fai un tempo para aquí. Cando comezamos o podcast preguntácheme pola operación. A operación valeume para, por primeira vez despois da pandemia, que foi cando empecé tamén con todo este boom, que tampouco soupen dixerir moi ben, porque como un cambio vital bastante importante de repente, sirveume para volver a estar sola e volver a valorar e darme conta que me caigo mellor do que penso e que, jolín, que se a xente lle chegas por algo, pois é que algo bon estás facendo e que non está ben tampouco estar menospreciando continuamente o que faz. Ainda que para mí sea normal e non me considere nada extraordinario. Eu non me caía ben, non tiña autoestima moi baixa, pois por eso, porque non acababa de atopar o meu sitio. E os comentarios da xente moitas veces sígueme pasando que é como que non van comigo, como que van con outra persoa allea a min. Si, cóstame moito, cada vez máis, cada vez son máis consciente. Por iso, cando a xente me escribe, vinte en tal sitio, ven e dimo, porque para min parece que non é unha forma de virme arriba no mal sentido, non quero que me entendan, non é como, que importante soy ou que famosa soy. Non, para nada, é para tamén recibir a enerxía da outra parte, porque a veces é como que non vai comigo, non. É como que non son digna de merecer eso, sabes? Non sei, esas cousas traballan, se estamos neso. Sí, bueno, normal, pero non sei, sí que eso de... É que penso que os comentarios non van comigo, Dios, é que... Sí, é que sí é fuerte, pero é como que non, de verdad. É como que velo desde fora, é raro. E por iso tamén sempre cando aos creadores ou as creadoras moitas veces vese como cantos máis seguidores tes, como que tedes que eres máis guai ou que é máis importante, ou que eres unha persoa máis importante. Facemos a veces a broma de entre algunhas das creadoras, somos personalidades de internet, pero eu tomo como a broma de personalidade que desde fora sempre dá a sensación de que o que fan o resto que está moi guai e que debes ter unha vida moi guai e que como faz moitas cousas que eres moito máis guai. Non ten por qué. Moitos tamén temos as nosas historias, Xa, aí está. E está ben visibilizar. É tamén importante destacar que non está tan guai que tedes os vosos problemas. Sí. É importante destacarlo. Sí. Bueno, vamos xa á parte final. Non sei se viches todo o podcast de Mario. Sí. Pois vale, entón imos ás 5 preguntas que lle facemos aos creadores de contido. Pero non me acordo. Bueno, non te preocupes, que eu recordo, que por eso estou. Entonces, pois iso, imos que a primeira de todas, que é contanos algo que os teus seguidores non saiban de ti. Que son vegetariana, creo. Non como churrasco, que non me quiten o DNI, por favor. Xa vas perder... Non como churrasco, vamos a quitar a galleguidade. Vas perder 1000 seguidores xa de repente. Eso, por exemplo, sí. Nunca contaras por redes así que... Non, nin a idade que teño, creo. Pero non, creo que nunca contei que non como carne. Bueno, oye, pues, ni tan mal. Por exemplo. Pois, o teu creador de contido favorito? Tens que elegir Desta sí que me acordaba e viña pensando, porque como me facedes isto? Non o sei. É que como tamén me levo moi ben con ela e lle quero moito, vai parecer que por eso, pero é que todos os días teño que ir a mirar os blogs de Sara Seco, non pode evitar. Sabía que ibas dicir ela. Sí. Sabía. Oye, que fora coñas, que levamos 3 programas e 2 persoas dixeron Sara Seco. Sí. Eu deixo aí, pero bueno. Mario tamén dixera Sara Seco? Dixeron non me acordo. Un chaval e despois tamén dixera Sara Seco como en Galicia. Pero porque non sei, gústame, dame tranquilidade, gústame... Ela, que aparte quero lle moi ben, pero aparte é unha persoa que creo que é ordenada na súa vida, eu non. Entón vela a ela tamén me dá gana de seguir sendo constante e é moi boa, gústame moito o que fai. Pois a seguinte, que é o contrario, non? Un creador de contidos que non che guste. Que non me guste? Sí, pero que non é, o sea, galego, pero non fala galego. Non tan porque sei galego. Xocas, non quero ese tipo de contido, non. É que non me gustan os contidos que xeran odio. Ni me gustan os monotemas de churrascos verbenas. Pero había un e xa non está, entón alégrome. Xa está, quen queira entender, entende. Foi bastante hixiénico, de feito.
E depois, a seguinte que é pues, un creador de contidos que non é que che caiga mal nin ben, pero que penses que igual está algo sobrevalorado. Ai, non sei. Esta sí que non me acordaba, ves? Non sei. Ou unha temática tamén nos vale. Unha temática que non... Pero ten que ser galego ou en xeral? Non, en xeral. Que eu non, a mí non podo cos influencers. Co contido claro, que me mola moda. Non, a mí non me gusta, tío. A mí non me gusta o postureo. Non me gusta ese tipo de contido. Desterraría todo. Moi ben, perfecto. E a última... Bueno, desterraría todo. Sería Ella, opositora. Sí, non me gusta. Xa está a punto, non? Non me gusta. E a última que é cantos cartos tes no banco? Eu creo que non teño nada. Non sei. No banco, moi poucos, non sei. Unha cifra aproximada. Isto parece la Resistencia. Claro, que se acabou lo de Son mileurista, Non sei, vou un poquinho ao día, tampouco vos creades que... Bueno. Por favor, contratademe para máis monólogos, máis cousas e pagademe, por favor. Non teño moito porque fixe unha inversión e ahora mesmo non teño moitos cartos. Son mileurista, deixémolo. Deixémolo aí, entonces. Pois, bueno, xa acabamos aquí o podcast. Moitas grazas por velo. Leti, moitas grazas por vir. Moitas gracias a vos, sentinme super a gusto e penso que foi dos podcasts nos que máis laretei e máis cousas persoais aquellas e prestoume un montón, sí. Que guai, pois, bueno, pois nada, moitas grazas por velo e nos vemos no seguinte programa con máis e mellor. Chao!